Rueda mantén a distancia co BNG. Benvido, benvida á canle de Xavier, unha canle na que falamos de todo un pouco. Xa pasou máis da metade da legislatura autonómica en Galicia, as eleccións, en principio, tocarían pro mes de febreiro do ano 2028 e levamos case 2 anos e medio. Podemos tirar algunhas conclusións. A primeira delas que Alfonso Rueda non é Feijóo, tenta imprimir un estilo de goberno propio, penso eu que con 3 eixos. En primeiro lugar, tentar algunhas melloras de autogoberno, o caso do dominio público marítimo terrestre. E logo quero falar do tema da AP9, tamén se está falando de reclamar as competencias en meteoroloxía, que terían todo o sentido do mundo. En segundo lugar, recuar cando ve que pode ter un problema importante de protesta social. E, en terceiro lugar, e non menos importante, unha política de gasto e unha política fiscal conservadora no senso de non aplicar grandes beneficios fiscais. De feito, o teito de gasto para os próximos orzamentos é claramente expansivo, non? Falaríamos, de feito, dun aumento do límite de gasto de máis dun 5%, do 5,5%, que chegaría até os 15.022 millóns de euros, non? É boa ou é mala a xestión de Alfonso Rueda? Basicamente, fai unha xestión de xestor, sí, obviamente emprega as súas frases feitas, pero que varían un pouco co estilo de Feijóo. Por exemplo, cal é o principal ataque que sempre lle fai ao BNG? Vostedes son moi bravos aquí, en Galicia, e moi mansos ali, en Madrid, cousa que, por certo, é verdade. E digo que é verdade porque o tema da AP9, como dixo moi ben Isidre Gavín, o parlamentario de Junts, é unha transferencia que Junts, se fose para Cataluña, non teria aceptado neses termos, non? Porén, si é verdade que se conseguiu a transferencia do dominio público marítimo terrestre e tamén se vai negociar, está por ver se chegaremos á fin da legislatura española na Comisión Mixta de Traspasos o traspaso da AP9. Aquí sí que Alfonso Rueda ten que negociar con coidado por un motivo básico, e é o seguinte: a transferencia sí foi demandada por unanimidade polo Parlamento de Galicia. Sí é verdade que a lei que se aprobou no Congreso dos Diputados deixa algúns socos que poden ser perigosos se o litixio que ten a Audasa nos tribunais europeos lle sai ben, porque o que, en definitiva, hai que determinar é se, en caso de indemnización, quen paga é a Xunta ou se quen paga é o Estado. E aí sí que o texto original deixaba moi clara esta cuestión, o texto aprobado non a deixa tan clara, non? O que di Alfonso Rueda é que queren o lacito, é dicir, o lacito é o financiamento para a competencia. Que acontece? Que se a legislatura decae e a esta legislatura seguro podería quedar un período de sesións, non máis, sen que se asine o traspaso. Digo sen que se asine, porque logo, unha vez asinado, non hai problema, aínda que o goberno este en funcións. Non vai haber outra ventá de oportunidade probablemente en anos. Digo que non a vai haber por unha razón obvia, e é que hai unha posibilidade moi alta dun goberno PP-Vox. En un goberno PP-Vox tería que haber un acordo para adotar a transferencia. Non hai garantías. E, por outra banda, ademais, Alfonso Rueda interésalle chegar ás próximas eleccións autonómicas dicindo que é o presidente que conseguiu o traspaso da AP9, non? Porque quero lembrar que a primeira resolución do Parlamento de Galicia ten 10 anos pedindo. Isto por unha banda. Por outra banda, outra das cousas que Alfonso Rueda sabe facer, e aí notase que o PP é o partido que ten máis capilaridade no país, é ver cando se poden meter nun lío.
grande. E o exemplo máis claro é o de Altri, non? Sí, é verdade que houve oportunismo por parte do BNG e por parte da esquerda en xeral, e moita hipocrisía, mais é certo que na zona da Ulloa e en comarcas limítrofes había certo descontento. Había certo descontento porque o proxecto inicial difería moito do que despois se presentou, non? A idea era unha fábrica de viscosas para producir lyocell, que ademais contribuiría a xerar economía circular, porque podería ser fornecedor de Inditex, pero que aconteceu ao final é que fundamentalmente ia ser unha pasteira, non? Entón, tamén había unhas exixencias medioambientais moi grandes, houbo protesta social e o que fixo a Xunta de Galicia foi, basicamente, facer algo que, en principio, era o que ia acontecer, e era ver se iso tiña encaixe nos PERTE, non? Pero para ver se tiña encaixe nos PERTE, aí quen decidía era o Estado, en última instancia. O Estado revisou o tema, ollo, tamén os socialistas nun primeiro momento estaban a favor, viron que había protesta, denegaron a autorización e, obviamente, sen financiamento público, sen conexión á rede eléctrica, pois isto non tiña moito sentido, non? Agora xa podemos dicir que houve un carpetazo definitivo ao proxecto e Alti non se vai instalar en Palas de Rei. E aí o que a Xunta fixo foi ir vendo como evoluía o tema, e cando viu que había moita protesta, reducir o nivel de implicación ata que deixou morrer. Nisto o estilo Rueda si é un estilo moi inteligente de non querer impor, non? O terceiro, a política fiscal. Ben, acontece unha cousa, Galicia é unha comunidade autónoma de réxime común, Galicia, cun sistema de réxime común, tampouco está para renunciar a moitos impostos, e si é certo que Galicia, a diferencia de outras comunidades autónomas, non é un inferno fiscal, e é complicado aplicar moitos beneficios fiscais máis se non se ten capacidade tributaria e potestativa plena. Si considero que hai un erro por parte da Xunta e é non acollerse á quita da débeda, porque a quita da débeda ao final o que se permite é ir menos afogado, non? Como administración. Non é quita, porque ao final esa débeda o que fai é mutualizarse que a asume o Estado, non? Pero en calquera caso iso suporía a Xunta respirar máis. Non poderías gastar tanto, pero creo que é un erro non acollerse á quita da débeda e creo, ademais, que é un erro por apriorismos ideolóxicos. Por outra banda, o sistema de financiamento autonómico. Vexo pouco probable que se aprobe porque compre a maioría absoluta do Congreso dos Diputados, porque se ten que modificar a LOFCA, a Lei Orgánica de Financiamento das Comunidades Autónomas. Como é unha lei orgánica, compre a maioría absoluta, compre o voto a favor de Junts. Junts non está moito pola laboura de aprobar unha modificación do sistema de financiamento autonómico que non recollería un concerto. Non nos podemos enganar. Máis cousas. Claro, nesta conxuntura, un aumento do gasto dun 5,5% é claramente un orzamento expansivo, é un orzamento keynesiano. E isto, digamos que se contrapón ao modelo de xestión de Alberto Núñez Feijóo, non? Nisto, Alfonso Rueda tira máis cara a un modelo fraguista, non? Tamén, por exemplo, con medidas como o intento de modificar o Plano Xeral de Normalización Lingüística, está por ver en que remata iso, non? Moita posta en estea, logo veremos que contido real se aproba e se hai consenso, pero se realmente hai, digamos que, un obxectivo de darlle un ton propio, un ámbito propio á xestión autonómica. Por outra banda, que fai o BNG? Ben, o BNG o que fai, e por outra banda, algo que fai moi ben Ana Pontón, é asumir que agora mesmo lideran a oposición en Galicia.
Entón, combinan a súa condición de forza de esquerdas coa súa condición de forza nacionalista. E tamén, algo que fan ben, pero que ten tamén as súas eivas a medio e longo prazo, é focalizar moito o tema na imaxe de Ana Pontón. Isto é bo como alternativa, isto é malo se o BNG empeza a baixar. E aquí é onde empezan os problemas. E é que as dúas últimas enquisas, unha delas de sondaxe e a outra de Sigma 2, indican que quizáis o BNG xa tocou teito, non? Empezaremos pola enquisa de sondaxe que se publicou en marzo e logo falaremos da enquisa de Sigma 2 que se publicou co gallo do 25 de xullo, non? Ben, a enquisa de sondaxe daballe o PP un 45,8% e 39 escanos, é dicir, baixaría aproximadamente un punto e medio, o BNG un 31,7% e 25 escanos, é dicir, mantería exactamente o que ten agora mesmo, non? Sería importante. Logo, o PSDG-PSOE 12,5%, 10 escanos, tamén mantería o que ten agora e, finalmente, Democracia Ourensana un 0,8%, é dicir, claramente a baixa, mantería o escano que ten. Temas importantes. Por exemplo, Vox acadaría un 4,1%, quedaría fora do Parlamento de Galicia, pero prácticamente duplicaría os seus votos. Logo, Sumar, Podemos, Esquerda Unida, chamadelle como que irades, non? Acadaría un 2,2%, que semella o teito que ten este espazo en Galiza, non? En Galicia. E mantería máis ou menos a situación igual. Quero lembrar, isto é importante, que esta enquisa faise sen contar os votos de migración, que cuantitativamente igual non son moitos, pero cualitativamente abondan para modificar escanos nalgúna provincia, non? E isto é importante, dicir, o Partido Popular retivo o 8º diputado por Ourense pola mínima, non? Entón, isto foi a enquisa de sondaxe. Logo temos a enquisa que publicou Sigma 2 para o xornal El Mundo o 25 de xullo. Ben, no xeral, crea máis viabilidade sondaxe. Pero aquí que temos? Ben, PP 41, BNG 23, PSOE 10, Democracia Ourensana 1. Pero Democracia Ourensana con 0,7, é dicir, bailando ese escano. O PSDG-PSOE 13,8%, Sumar 2%, Vox 3,5%, BNG 29,1%. Aquí o BNG deixaríase máis de 2 puntos, deixaría máis de 2 puntos, de acordo? E 2 escanos. E PP 47,5%, prácticamente a mesma porcentaxe de voto que acadou en 2024. Podería acadar unha décima máis. Polo tanto, temos aquí esta realidade que, por unha banda, o Partido Popular mantén, sube ou baixa un pouco, dependendo da enquisa, e que logo o BNG, no mellor dos casos, mantén o que ten ou baixa. E outro tanto acontece co PSOE, non? Aí, digamos que o que hai son dous factores que poden ameazar a maioría absoluta de Rueda. Non tanto o BNG en sí, porque o BNG xa está posicionado, xa ten todo o voto de protesta e de oposición que pode ter, non? Factor número 1, Democracia Ourensana, porque isto se vai mover por moi poucos votos. Se perde o escano, onde vai parar ese escano? Factor número 2, cando se celebran as eleccións autonómicas, é probable que o PP estea gobernando no Estado. Entón, hai certos discursos que xa non funcionarán. Factor número 3, Vox. Ten moi poucas posibilidades de entrar no Parlamento, pero sí que as ten de influir no reparto de escanos,
quitándolle votos ao Partido Popular. Non sería a primeira vez que un cambio da lei electoral que se fai para favorecerte, ao final se fai dano. Isto foi o que lle aconteceu a Orbán hai poucos meses en Hungría. Grazas á súa modificación electoral, Peter Magyar obtivo unha maioría de máis de 2/3 do Parlamento, non? O límite do 5% para entrar impide que Vox entre, pero facilita, pois, que eses votos queden en nada. Polo de agora, que podemos dicir? Que Alfonso Rueda semella que mantén a distancia co BNG, semella que o BNG ten a súa posición consolidada e semella que o PSDG-PSOE non despega e que Besteiro, por moita continuidade que teña, non lle está disputando o espazo da oposición, o espazo da alternativa real da esquerda. Ben, se che gustou este vídeo, xa sabes o que podes facer. Comenta, comparte, premio o botón de que che gusta ou subscríbete. Veña, un saúdo e vémonos no próximo.